presentou a Federación das Televisiones de Busca e aclarar que no próximo pleno esperamos contar que este punto que vai, como se había acordado, un dos primeiros puntos da orden do día, pero bueno, como creo que os consellos así non aportaron ser publicados, non me manifestaré, pero bueno, como vos o presentaste, meteos aquí neste punto, primeira moción, pero bueno, aquí, no primeiro punto, decides sobre o estado dos trámites para pôr a discusión da Consello General os terrenos do futuro centro de saúde. Me permiten unha brevísima intervención. Non, é que era unha explicación concreta, pero eu quería, de alguma maneira, primeiro agradecer que se admitira o escrito para o que se pretendía era a introducción do modificación do regulamento veciñal. Parece ser que ainda falta algunha publicación da orde, pero bueno, agradecer que efectivamente se meta como moción, inda que esa non era a intención. De todos modos, como tal moción, ademais a Federación comparece aquí neste pleno. En este caso non é para facer unha moción concreta sobre cuestións particulares como vimos facendo últimamente, senón é para falar das mocións, non? Bueno, eu creo que nos tentamos que se recupere aquí un pouco a responsabilidade política na actividade municipal, porque creemos que é a mellor maneira de facer real esta democracia participativa, que nós creemos nela e intentamos contribuir. Nestos días postelectorais, se critica por aí que hai grupos que ofrecen un imposible, e que é unha fraude electoral. Nós pensamos que unha lei de fraude electoral é cando se compromete voluntariamente a no día a día os veciños a facer cousas perfectamente posibles e non se pode. Iso sí que é unha fraude electoral e nos queremos contribuir coa modificación do regulamento que se pondrá en marcha por o curso do pleno, queremos contribuir a que non seña así. Sobre ese punto, efectivamente, hai un erro. Aí citamos hai un erro e ademais ten a súa explicación. Aí citamos ata 17 ou 12 sobre os terrenos de Sixalde, o futuro centro de sanidade, e esa non era. Esa era unha moción do ano 12 que presentou o BNG, e o que pasa é que, claro, se repiten as mocións, nos queríamos referirnos ao do ano 13 de decembro, que ven a decir o mismo. E entón nos citamos por error, porque claro, vas mirando nas actas e ao final é que se repiten as cousas un ano despois. Entón, concretamente, a BNG... Exactamente. Nos referimos a outra posterior, do 13, pero bueno, que venga a decir o mismo resumido. É dicir, o que decimos é, acordouse un ano despois, que se promovera con carácter urxente a constitución da Xunta de Compensación de Sixalde, ordenar ao arquitecto contratado o efecto de elaboración dos estatutos, proxecto de distribución, urbanización, así como plan especial correspondente, e xestionante a Xunta de Galicia os orzamentos anuais e plurianuais necesarios para a redacción do proxecto de tal. Bueno, queríamos facer esa explicación. Esa é unha moción aprobada por unanimidade no mesmo sentido por parte da ONU. Non que quera saber que estaba. Bueno, eu vai decir que referente aí facemos mención a do 2012, pero no 2013 o que se fixo foi enviar todos os acordos plenarios, cando se acordan aquí, independentemente do criterio, do Consello, pero neste caso, o 9 de xaneiro de 2013, enviou a Consellería de Sanidade, enviou-se e teño aquí os escritos, por toda a documentación se foron enviado a Consello General, depois, en algún momento, se descobre todo o verdade. Foi tamén enviado ao Presidente da Xunta de Galicia toda a documentación dos acordos plenarios se están enviando. Con respecto a, claro, aquí acórdase, bueno, pois hai que empezar a disolución ou mira a Xunta de Compensación en marcha. Agora estamos cerca de conseguilo, pero a situación económica que están vivindo ahora moitas familias, en este caso ahora nos centramos nas familias que son propietarios desses terrenos en Sixalde, pois están pasando momentos complicados, porque algunas deles estaban pillados nas preferentes, e os, bueno, a situación de paro que hai nas familias, pois leva, nos temos que facer, como as familias, cargo da urbanización. Ahora mismo, neste caso, o técnico está traballando,
sacar adiante vemos que o proxecto de distribución que ven a Xunta de Compensación están facendo traballo nos separados. Hai algúns vecinos que xa firmaron para a Xunta de Compensación e iso é o traballo que se está facendo hasta ahora con respecto a enviouse de Saúde da Consello de Sanidade, enviouse do presidente da Xunta e ao mesmo tempo sigue traballando para intentar ter os terrenos para poder os terrenos a disposición da Xunta. Despois, con respecto... En conclusión, hasta que o último veciño non decida suscribir, eu creo que vai haber un acuerdo pronto. O sea, estás traballando, tampouco non podo adiantar máis nada, pero é un traballo bastante avanzado. Pero bueno, todo depende de que os veciños firman ou non firman. Que eu teño que decir que están en disposición de firmar. Están en disposición de firmar. Outra cousa que, bueno, tamén son varias familias, aparte, pois non son as familias, son de varios hermanos, son todos estar de acordo ou non, entón, bueno, eu creo que en principio que vamos por bo camiño. ou só recordarlle que frente a esas familias que están sobre as dificultades, pense nos miles de familias, nos miles de usuarios que necesitamos que iso arranque, non que o teñamos feito, que iso arranque, e desde logo, se non arranca, nunca vai ser realidade. Non lle chega a casa do Mar de Moano. A bien sobran. Vou ali e ten un momento. O momento non ten. Usted non lle chega o suyo, alcalde. Pasa aí. Non, porque están falando de fame, máis fame, non lle chega aí unha casa do Mar que temos como un castillo. Están falando de fame, máis fame. Bueno, pasa aí. 4 viciosas e que non lle chega a casa do Mar de Moano. Despois, con respecto... Vai ser que o señor puso fuego e hoxe está... Por favor, sobre o estado dos trámites para a disposición do Consello General de Saúde. A ver, con respecto ao punto 2, Eu espero que esas opinións que se verten non se suscriban por parte do Goberno Municipal. En fin. con respecto ao punto 2, que ven sendo sobre o estado dos trámites para a disposición do Consello de Sanidade nos terrenos do futuro centro de alta resolución do Barranco de Tenerife. Hai de decir que no seu momento, cando se aprobou a moción, tamén foi enviada a manifestación, que foi o 7 de marzo de 2014, creo, enviou-se tamén o acordo á Consellería, ao Parlamento de Galicia, ao Consello de Sanidade e ao Parlamento de Galicia, estamos suscritos aquí con fecha salida, e aí tamén dicir que, independentemente que se enviara isto, todos sabemos que está un pouco supeditado ao Francia. Nós, nas últimas reunións que tivemos con ese Conselleiro de Urbanismo en Santiago, pois o que nos piden é, de alguma maneira, que están traballando en rematar o Plan Xeral, eses 10 puntos que están en suspenso, dentro do Plan Xeral vai haber o cambio que falamos aí. De todas formas, a Conselleira de Sanidade, tivemos unha reunión con ela por este tema, non teñen decidido exactamente ainda se o van a ubicar en Moaña, se van a ubicar, o sea, nós, desde o seu momento, se lhe pon a disposición. Hai uns terrenos aquí que van a estar contemplados no plan general, na aprobación definitiva, para que, se poden, poder ubicar ese centro de alta resolución. Pero, independentemente que non ten decidido se vai ser en Tables, en Moaña, en Güell, en Marín, en Vilaboa, pero bueno, nós mostramos no seu momento que estamos en plan general, que nós vamos a contemplar ese espacio para unha posible ubicación sanitaria. Iso é o que le propusemos, os sitios están aí tamén enviados, independentemente que, claro, na reunión non temos que sentir un grupo, pero foi trasladado. Nós agora estamos intentando avanzar no plan general da maneira que podemos, no momento que bueno, que hacen os avances máis tarde, que podemos traerlo a pena e probar definitivamente darán esses terrenos aí a disposición da Consellería de Sanidade, si quere ubicar ou non quere ubicar, ou se van a facer ou non a facer os centros de alta resolución. Despois, con respecto ao punto 3, que son os compromisos adquiridos para a defensa de Monte do Marrazo ante a amenaza dos parques eólicos, cando creo que se presentou
esa moción, enviouse os acordos da moción tamén que foi o 2 de xaneiro de 2013, se non me equivoco, está aquí a documentación, enviouse a Delegación Territorial de Pontevedra, a Jefatura Territorial de Consello de Economía e Turismo, o rechazo total desto. Hubo varias reunións, porque había preocupación por os veciños, se ao mellor por parte da empresa que era Green Power, a empresa que quería. Nós pedimos toda a información a de industria, incluso falamos en alguna reunión co conselleiro, mostramos o rexeitamento do estudio que había con respecto a que ubicaran este espacio nesta zona do Morrazo, e tamén o rexeitamento ao proxecto sectorial de residencia supramunicipal que habíamos contemplado, e que se deixaran de intentar facer esa obra aí porque era a destrucción total dos montes e do medio ambiente. Pensamos que nesa zona, que polo menos aquí no Morrazo, que non deberían, non só o digo aí no Moaña e arriba, no monte de Domaño, senón digo que creo que no Morrazo non se dan as circunstancias para colocar estes niños ali. Despois tamén o de declarar e aprobar a contabilidade do proxecto de Pedras Negras foi mostrado por parte da alcaldía, por parte da conselleira de Urbanismo, vemos tamén con o conselleiro de que o noso rechazo non é só o rechazo da corporación, senón o rechazo unánime do pueblo de Moaña e do pueblo do Morrazo para que se ubicara este libro. O que sí queda pendiente, e se reconozco que non hubo momento, nin tampouco de alguma maneira unha amenaza de que quixeran ubicar aí o parque eólico, pero sí quedaron 2 puntos que non podemos poner en marcha, porque consideramos que estamos a tempo en caso de que houbera alguma amenaza de que nos quixeran ubicar iso aí, era de convocar o acordo da Comunidade de Montes, os colectivos sociais interesados, e ao mesmo tempo falamos de estar o alcalde de Moaña, Cangas, Mariña e Vilaboa. Son esas 2 cousas que quedaron pendentes, non porque non se quisera facer, simplemente vai ser un alcalde, en caso de que realmente volveran a insistir en ubicar eso aí, que había que reunirse e convocar ese acto social en contra de colocar iso aí. Entonces, por lo tanto, nós de momento a máxima tranquilidade, porque non temos constancia de o Consello, que eu sei, non sei se a Conselleira de Urbanismo non me pode corregir se chegou algo máis aí, senón, creo que non chegou máis nada, me dice. Despois, no punto 4, que é sobre a cuestión de atracción das bibliotecas, a ver, aí sobre a atención e a dotación das bibliotecas públicas. Aí, está se facendo dentro das posibilidades, eu entendo, reconozco que as bibliotecas, pois que non están ao 100% como tiñen que estar, pero, a pouco a situación que temos é a que hai, inténtase ir mellorando dentro do que podemos, de feito, algo que a Conselleira de Cultura trasladou, creo que nunha partida de 3.000 euros, se nos van recordar, para repartir ese libro nas 3 bibliotecas, creo que pode corregir a Conselleira de Cultura, eu quero 50-25 tal para a central e máis para as outras. Iso creo que está en marcha, máis de outros datos que non teño. Despois tamén dos desperfectos que hai en algunhas, trátase de corregindo o personal que temos dentro do ayuntamiento. Por exemplo, no caso de Domayo, hai uns vicios de obra que intentamos corregir, que se foron corregindo co personal do Concello, e puxamos en contacto tamén coa empresa para que resolvera os problemas, que non resolver, se non resolve, executaremos o aval. Con respecto ao que se comentaba tamén hai un momento por o tema do ascensor ou montacargas, penso que na próxima semana debería quedar posto en marcha o ascensor ou montacargas na Casa de Cultura de Moaña. Creo, se non é unha semana na outra, pero libre de calquer cousa, está ahora. Con respecto a, por exemplo, a biblioteca de Tiranga, os desperfectos que había, cuando se corregindo, eu sei que quedan cousas por facer, pero bueno, esperemos que se puedan ir tratando. Sí que sabemos que hai
bastantes cousas que quedan pendientes, que iremos sanando pouco a pouco dentro das posibilidades. Despois tedes a outra, número 5, que sobre as medidas acordadas para impedir a supresión Por de cousillas que non son nada extraordinarias. Antes se citou a recuperación dos xornais. Sí, a ver, é un tema económico. Eu creo que bueno, hoxe en día os sistemas, por exemplo, informáticos que temos, eu penso que os como calquera, a maioría das personas, pois xa dominan calquer tipo de ordenador para entrar e mirar os periódicos todos. Creo que neste caso, o sea, aquí mandamos o Atlántico ou para Vigo, que son máis ou menos periódicos, non iban todos. Os calquera persona pode entrar, pode mirar a Voz de Galicia, mirar a Tutela, pode mirar todos os medios de comunicación que hai. Eu creo que, a ver, realmente, como veciño, pois me gustaría mirar a Voz de Galicia, ou pode gustar mirar o Atlántico, ou mirar o Pontevedra, o sea, ter tamén un faro, o faro de Vigo, que é o faro que máis temos no Morrazo, pero eu entendo que, bueno, que calquer veciño pode entrar nunha página de... pode mirar todos os medios. Que é unha pequena cousa, pero non, intentamos entrar por non podo discutir a capacidade das persoas maiores, etc., para acceder. O problema é que ademais é que non funcionan os ordenadores. O sea, quitamos os periódicos a ler, pero os ordenadores tampouco funcionan. Non se trata de achar que sean capaces ou non. Aí Paco temos que dar a razón, porque realmente estamos pendentes de que tamén se mellore o sistema informático, cambiar os ordenadores e todo. Eso eu penso que antes de que remate o ano vai estar. E a ampliación do horario da Biblioteca Central? Eso temos pendiente aí, porque quedamos de comentarlo, pero de momento non temos as problemillas aí. Pero bueno, eu supoño que despois na comparecencia da Consellería de Cultura penso que falaremos dese tema e queremos que nos explique. Despois ten as medidas acordadas polo tema da supresión do servicio de transporte de ría. Bueno, aí eu penso que todos xa conocemos un pouco. Eu penso que o do transporte de ría xa depende de nós, independentemente que a Xunta ou calquer outra administración pois poida mellorar o servicio. Ahora, eu sigo dicindo, eu dixen sempre, a única forma de garantir que hai un século que temos escalado o barco de Moaña a Vigo é usando o barco. Esa é a única garantía que temos, que mentras os veciños de Moaña ou de Morrazo vayamos usando o transporte de ría, non se vai a perder nunca. Por iso que eu insisto, e creo que insistimos todos, de usar o transporte de ría. Outra medida do Concello, por lo menos ahora non a temos de momento, pero bueno, o que digo os vecinos, ahora mismo a única forma de que manter o barco e nadie non lo vai ir a sacar é intentar que de alguma maneira, utilizando o medio posible, este servicio que temos. Pero un pouco desde o Concello, un pouco máis podemos facer. Os acordos non eran incumplibles, porque era solicitar formalmente, supoño que eso se faría. A compañía que non suprimiera o servizo, eso supoño que non é cuestión de cartas. No, iso fixo. Sí. E logo, asumiuse que se establecería un plazo para unha negociación coa Diputación Provincial e a Consellería para buscar fórmulas de colaboración que permitieran o mantemento de servizo. A ver, este pequeno cheque, volvo ao principio, si nadie lles obliga a ustedes a votar unanimemente mocións e acordos que logo non poden cumplir. O que teñen que facer é, antes de votar alegremente, perdón, que diga alegremente, a todo que sí, o que dixan os veciños, e logo vir despois que non se pode facer. Si non se pode facer, digan, non se pode facer. Pero, Paco, aí teño que corregirte, porque non é que alegremente vamos a votar, que a nosa intención é de votar e conseguir. Outra cousa é que despois que non seas capaz de conseguir, porque eu podo che dicir, porque non é só neste Concello, ou mellor na Xunta de Galicia, na Administración, de todo canto se aproba, e hai datos aí que os temos calquera de nós, de todo canto se aproba, ou nunha Diputación ou nunha Administración, o mellor cumpre o 30% ou 35%, porque a intención é boa,
Pero outra Pois cousa é que non nos vamos a votar só o 30%. A hora de votar vamos a cortar a papeleta e votar con 30%. Quere decir, Se asumen responsabilidades, nadie se obliga No, a asumir compromiso. pero non nos obliga, pero se E traes a moción, sinceramente, pero se este traes tema- a moción, a intención é, de alguma maneira, intentar conseguir iso para o Concello, para o Pueblo de Maño, para o... No, que con muita ilusión. Outra cousa é que, claro, chegas a moitos sitios e depois sí, Pero, tendrán que facer unha transicional, o que se diga, é dicir, cuando ustedes dicen solicitar a supresión non sei que, nos apoyamos e dicen a intención será solicitar. Pero claro, nos aquí non se votan intencións, se votan compromisos concretos. E desde logo tampouco nos decimos que se cumplan baixo pena de morte. O que pedimos é, por menos, que se explique por que non se cumple, que é, en definitiva, a intención desta moción. Xa no futuro, coa regulamento de participación veciñal, xa automáticamente non tendremos que irnos aquí forzosamente a tratar de ler xa cartillas, senón que automáticamente este goberno, calquera no futuro, tendrá a obriga de explicar por que non se cumplen as súas boas intencións, os compromisos que se asumen libremente. pasamos entonces ao